O loro máis famoso convértese este ano no loro máis reivindicativo. Cunha camiseta e un lazo color morado e cun cartel co lema "Contra o machismo, lume", o Rabachol únese na loita por unha sociedade mellor e contra a lacra da violencia de xénero. Sempre vai con un tema crítico, a veces local, a veces non é local, pero bueno, isto é un tema de español, digamos. Entón, pois eu creo, a parte 8 de marzo tamén, e bueno, decidimos vestilo así para axudar un pouco ás mulleres, a todas as mulleres, para que haya esa igualdade. Cada ano a Irmandade do Rabachol elixe un tema de actualidade a partir do cal elaboran un disfrace co que se enterra o loro, unha tradición que cada ano levanta máis expectativas na cidadanía. Bueno, o Rabachol nos vestímonos desde fai uns 10 anos ou 12 anos, pero xa o Rabachol xa o levan vestindo desde fai 30, me parece, 32 anos. Desde que o Carnaval sale á calle, en Pontevedra, que se colle a Rabachol como emblema do Carnaval. O Rabachol é sen dúbida o protagonista destas festas. O sábado será o seu gran día. Bueno, pois o sábado empezamos ás 12 da mañán, a carón de a botica, contamos a xente que o loro morreu, por as circunstancias que sexan, poñemos ali un libro de firmas, na cal a xente que pasa nos firma, nos dá o pésame, e despois xa logo pola tarde empeza o enterro. Empeza no casco histórico, vamos polas rúas do casco histórico en procesión, como antiguamente se fixo con o loriño o de verdade, e despois xa rematamos con a queima na Praza da Ferrería. Dende a súa morte, o luns de Entroido do ano 1913, o loro Rabachol converteuse nunha das figuras fundamentais nestas festas. E como non podía ser de outro xeito, este ano únese tamén ao movemento feminista do 8 de marzo. Agora só queda agardar que o tempo permita a todos os pontevedreses asistir ao enterro do loro máis famoso do mundo.